A un lado da estrada, a igrexa, e a outro, o seu aparcamento. En medio, unha estrada sen beirarrúas nin pasos de peóns e con vehículos transitando a unhas velocidades considerables. Este é un exemplo da perigosidade na PO 303 que denuncia a veciñanza de Samieira, no concello de Pollo. O risco que os peóns prácticamente non, teñen que ir pola calzada. É un risco para os peóns e para os condutores, porque teñen que esquivar os peóns e invadir o carril contrario, que en sí xa é un risco. A PO 303 parte a parroquia de Samieira en dúas, deixando os diferentes lados da estrada puntos de interese como a igrexa, prazas ou o supermercado. Dende a plaza Alfredo Romai ata case ao cruce da Armenteira, que son moitas curvas, é moi estreita, despois hai arboreda, con risco que tamén para resbalar. Prácticamente na igrexa é o sitio máis importante, porque é onde máis se move a veciñanza. A veciñanza, co apoio do PSOE da vila, xa reclamou a Xunta diferentes melloras peonís na estrada. Dende a Administración Autonómica revisaron a zona e comprometéronse a facer un paso de peóns que quedou simplemente nunha marca na estrada. Nos dixeron que o paso de peatóns o iban a poñer, pintaron unha raya no sitio que o queren poñer, pero de momento non recibimos nin resposta, nin actuación ninguna. As reclamacións da veciñanza son dúas: máis pasos de peóns e beirarrúas nalgúns tramos onde non existen. Indican que a calzada da estrada ten tamaño suficiente como para acometer este proxecto sen afectar as vivendas. Reclamamos que nos fagan unhas aceras, porque xa se ve que está a estrada nun evidente estado de abandono. Non entendemos que fixeron obras nas outras estradas como no concello de Meaño, no concello de Meis, e esta quedou no olvido, e queremos que lle tomen man antes de que haga unha desgraza. Precisamente por esta estrada transitan camións e autobuses cara a Armenteira, o que fai aínda máis perigoso para os peóns camiñar por ela. A veciñanza agarda que a Xunta escoite as súas demandas e actúe na zona. Do contrario, continuarán movilizándose e protestando para evitar o perigo para a parroquia de Samieira.